Rueda. Os dejo con él, con vuestro presidente, con nuestro presidente, con el presidente de todos los gallegos. Muchísimas gracias a todos. Moitas gracias. Bueno, moitas gracias, en primeiro lugar, a todos por vir un día que non é sinxelo. Hai moitas cousas este venres, xusto antes de Nadal, pero creo que estar aquí, en esta reunión, que eu creo que nos últimos anos a vimos facendo sempre un pouco para facer balance, moi pequeniño, porque xa fomos falando das cousas que fixemos estes días e tamén para aproveitar para vernos e felicitarnos neste lugar, ademais, que eu creo que nos trae bons recordos e boas sensacións. Aquí é onde celebramos as victorias das autonómicas, dende hai moito tempo, parece un pouco máis pequeno, pero cando está cheo de xente, sempre é señal de que aquí vimos a celebrar. E, polo tanto, creo que é moi bo tamén que hoxe estemos aquí recordando todo eso, o que foi pasando durante anos, o que nos trouxo hasta aquí, e o que está pasando agora mesmo. Falar diso, reflexionar sobre unha serie de cousas que creo que temos que ter claras para actuar de aquí en adiante. Benvido a Miguel Tellado, benvido a Miguel aquí a súa casa. Durante moito tempo foi o noso secretario xeral e, polo tanto, el ten un mérito importante tamén en todo o que conseguimos a toda agora, no que nos queda por conseguir. Comprobamos que está en forma, como sempre, e iso está moi ben porque vai ter moito traballo por diante e, dende logo, vai ter toda a nosa colaboración. Vexo boas caras en xeral, algún estará cansado porque estamos estes días de celebración, pero a sensación pasa un pouco como nos colexios, ¿no? Como cando estábamos no colexio, ves nas caras, nas actitudes da xente, se os resultados foron bons ou non foron bons e se hai boas perspectivas. Sinceramente, creo que temos retos moi importantes por diante, pero tamén temos razóns para ser optimistas. Estes días que tuve unha ocasión de estar en bastantes reunións de Nadal, en pinchos que se foron facendo nas sedes, a miña sensación, pois eso, de optimismo, moita xente en todo, xente ilusionada, xente contenta e xente tamén consciente e responsable do que temos por diante. Creo que o ambiente destes días, a afluencia, moi numerosa, ademais, na maioría, en prácticamente todos, quere decir que temos a sensación de que as cousas se están facendo ben e de que, e me parece todavía máis importante que eso, estamos preparados para os retos que temos por diante. Decía que non é o momento de facer balance, pero me gustaría simplemente repasar moi resumidamente algunhas das cousas que conseguimos neste ano 2025. Un ano con boas cifras económicas, mínimos históricos de paro. Hai que seguir traballando e mellorando, pero creo que estamos en cifras que nos permite, como decía, optimismo. Conseguimos, non sería sin traballo, e pese a oposición frontal do Goberno central, que despois parecía que se quería apuntar un tanto cando fixo todo o posible para que Galicia non tuvera a súa competencia de xestión do litoral, a competencia de todos, que estamos empezando a desenvolver e que creo que nos pode dar moitas satisfaccións. Seguimos avanzando de xeito decidido nun compromiso para solucionar o que a día de hoxe é, eu creo que o principal problema, ou, dende logo, a principal demanda de moitísimos galegos e galegas, que ter un acceso a unha vivenda e unha vivenda digna e, polo tanto, que xa esteamos en condicións de decir que anunciábamos na reunión que tivemos no Goberno hai poucas semanas que xa vai estar todo en marcha para cumplir ese obxectivo de duplicar o parque público de vivendas en Galicia, que o ano que ven poidamos empezar a entregar xa as primeiras promocións de vivendas. Creo que isto é algo que
do que temos que, a palabra non é presumir, pero repetilo moitas veces porque é o cumprimento dun compromiso comprobable, exixente e que vamos a conseguir.